Unha casa que atravesaba un regato que desembocaba nunha nogueira. A nogueira daba sombra no espazo circular que convoca os afectos. Quererse era sinxelo como evitar unha resposta. Sobraban as palabras. Os avós convocaban a felicidade con xestos sinxelos: prender o lume, beber nunha fonte, contar estrelas. Cando os avós morreron, tamén morreu en nós o lume, a sede e a aritmética das noites de insomnio. Quedamos orfos dunha maneira de mirar o mundo, pero o egoísmo fíxonos fortes. O futuro devolveunos a confianza no presente que fixemos por esquecer aquel tempo escuro no que os nenos nunca choraban. Por baixo do río hai unha casa. Dentro da casa medrou